A crise do coronavirus afecta tamén a celebración do torneo de fútbol base solidario Concello de Rianxo. A organización decidiu cancelar a edición deste ano debido ás dificultades de poder celebralo na data inicialmente prevista, os días 30 e 31 de maio. Quedan 2 meses, pero era un torneo que viñan equipos de toda España, incluso os internacionales, e que a mellor aquí pudera haber un despunte para maio de que pudéramos estar recuperándonos, pero podía ser que en outra autonomía mellor ainda estén picando o pico máis alto e non era bo poñer en riesgo aos rapaces e máis os entrenadores ou familiares que puderan vir. Ante esa disyuntiva, pois, procedíanse a anular por completo esta edición do 2020. A presenza, ademais, de equipos de todo o ámbito nacional e tamén algúns clubs estranxeiros complica o seu aprazamento para outras datas. A esta circunstancia súmanse tamén outras incógnitas do que podería prolongarse este problema sanitario polo COVID-19. Eu non sei como vai a salir esta pandemia, ainda non hai nadie se vai a concretar unha data concreta. Tamén hai que reconocer de que este torneo depende moito dos patrocinadores privados, pequenos autónomos, empresas medianas, pequenas, máis grandes. E claro, agora mesmo, aínda que eu tiña xa recaudado uns cartos de algúns dos patrocinadores, facía falta recaudar todo o que faltaba hasta o día do torneo. Creo que esta non era a situación de que está caendo, que a mellor estés pedindo cartos cando hai este problema que moitos autónomos teñen que cerrar. O que si fará a organización é o sorteo do lote de agasallos que lle foron chegando nos últimos meses, procedentes de distintos equipos de primeira e segunda división, e tamén empresas e firmas colaboradoras, para o que xa hai rifas vendidas. Todo o recadado nese sorteo será destinado, como xa acontecera o pasado ano, á Fundación Aladina, que presta apoio integral a nenos e mozos enfermos de cancro. Eso sí que vamos a sortear o domingo 31 de maio, como estaba postos nas rifas, porque a día de hoxe moita xente, moitos amigos levaron para as súas empresas, conserveiras, panificadoras, bares, outros establecementos onde estaban poñendo en venda estas rifas. Bueno, pois o día 31 de maio pois sortearei todas as camisetas e os lotes entre as rifas que se hayan vendido. Dende a organización xa procederon á devolución das cotas de inscrición a aqueles equipos que xa as realizaran, e tamén a cancelación das reservas nos establecementos hoteleiros da zona, que ían acoller os equipos de fora. Cousa ben distintas son os gastos de desprazamento e viaxes dos clubs, ao redor duns 2.500 euros, que xa houbo que adiantar, e que dende a organización agardan que se poida recuperar.